Aínda que San Xoán e o luns na residencia Santa Mariña de Xinzo de Limia estaban xa ultimando os detalles hoxe para ter unha celebración con certo grao de innovación. Espe, que antes era costurera y sabe patronar, hizo el diseño. En la puerta pusimos una muñeca que simula estar saltando una hoguera. Entonces Espe, como fue costurera en su tiempo, me hace los patrones. Entonces hicimos la muñeca, la pintaron, yo le fui diciendo pues esto de este color, esto de otro, fuimos haciéndolo entre todos. Normalmente lo que se hace es una sardina y se quema la hoguera, pero yo pensé en que este año podíamos hacer un disfraz de sardina y disfrazamos a sardina a Carmiña de sardina y le pusimos por detrás la Carmiña sardina. Se hizo 2024 y ahora vamos a hacer la tradición de picar las flores para echarnos el agua el lunes, y el lunes pues comeremos sardinas y por la tarde haremos fiesta. Esperanza contounos algunhas das súas aventuras de costureira e tamén como recuperou o ánimo despois de chegar a este seu novo fogar. Aprendi con unha prima que tamén era costureira e despois dediqueime moitos anos nos ratos libres a coser. Cosía a miña roupa, esta falda fixena eu, fixen vestidos, facía para outra xente e cobraba. Que eu desde que cheguei aquí viña con depresión, viña con problemas, viña así como algo mal. E cheguei aquí, encontrei-me tamén, esta xente é maravillosa, e sentín que rejuvenecín. E despois veo esta chica tan encantadora que me meteu a facer así máis cousas, aprendi muchísimas cousas con ela, e síntome moi ben, estou aquí como se fora a miña casa. Aproveitamos tamén para descubrir cales son as tradicións que se foron perdendo ou non e que nos lembraron os residentes. Unha prima miña ten na huerta moitas flores, e puía nunha tina toda clase de flores aromáticas que cheirasen ben, e deixábaas ao orballo do San Juan e para outro. Que outras señoras tamén facían sacar un vaso con unha clara de huevo a ver que figura tiña para outro día despois de estar unha noite ao orballo do San Juan. Dicíamos, se sale un barco é que imos de viaxe. Se sale unha iglesia é que nos imos casar pronto. Así, figuras que salía como lle cuadraba. Pois puñamos as floreciñas do bujeiro ao rocío, e despois lavámonos con ela todo. E ali onde nós que tiveron a sarna, moitos nós non a tivemos. E foron meter, había o centello que estaba así alto, e foron polos rejos, coller aquelas valladas por anchos do todo, entón iban por aquelas valladas todas, e ao nacer o sol escapaban para a casa e vestíanse. E a miña mãe os ollos, a flor do xobugueiro, cocíana, e curaron os ollos. Aurora contounos unha falcatruada que fixo de nova por estas datas. E un día marcharon as miñas irmás ao San Juan. Eu, como era máis pequerrecha, non me deixaron ir. Entón, ao marchar a miña mãe, eu prepareime o vestido do revés, e unhas alpargatas a correr por ali fora cara a San Juan. Gustoulle. Foi así, cheguei lá, e a miña irmá maior díxeme, mira, vai ter gobernar, porque senón douche un matete. Fun, dei-lhe a volta ao vestido do outro lado e ao San Juan a bailar.